Que tal, saudos? O PP de Poio pide ao Goberno local unha mellora na accesibilidade na parroquia de San Salvador. De contado ampliamos. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. O PP de Poio denuncia a situación na que se atopa a parroquia de San Salvador. Ángel Moldes pediu ao Goberno local que se cumpran os requisitos de accesibilidade nesta zona e que os pacientes ingresados no Hospital da Mercé que están en cadeira de rodas non poden facer nada no seu día a día ou atoparse con numerosas barreiras arquitectónicas. Dende o PP de Poio quixeron facer visible nesta xornada a realidade que teñen que pasar moitos dos pacientes que se atopan ingresados no Hospital da Parroquia de San Salvador. Con esta rolda de prensa, dende o PP solicitan así, e unha vez máis, que o Concello cumpra cos requisitos de accesibilidade. Simplemente que son ao mellor pequenas obras ou pequenas demandas dos familiares pois que podrían solucionar o día a día destas persoas. Podemos ver fai un pouco como en algunhas zoas pois non teñen por onde baixar ou en algunhas zoas para poder facer un xiro pois teñen bastantes problemas para poder acceder á vía pública ou cando fan o xiro entran dentro da calzada. Podemos ver aí claramente como simplemente prohibindo estacionar un vehículo nunha zona de intersección non tendrían que meterse na calzada. Podemos ver como para poder acceder á altura da silla de rodas pois non lle deixa acceder con total claridade. Logo eu creo que ao final o que hai que escoitar son os pacientes, o que hai que escoitar son os familiares que nos van a explicar a todos os políticos realmente que é o que fai falta e o que hai que facer. Dende o PP consideran que os representantes públicos deberían de escoitar moito máis aos seus veciños. Que isto nos ni o consideramos ninguna reivindicación política. O que queremos facer aquí é visualizar esta problemática porque realmente aquí o que estamos falando é de persoas, o que estamos falando é de accesibilidade e o que estamos falando é de mellorar o día a día para estas persoas que por desgracia pois a súa calidade pois se ve mermada polas súas condicións físicas, enfermedades e demais. Dende as filas populares e familiares de pacientes deste hospital solicita que se escoite aos veciños, xa que unha persoa con cadeira de rodas atópase cun sinfín de barreiras arquitectónicas nesta zona do Concello, unhas barreiras que lle imposibilitan facer unha vida normal. Y en 7 años que yo he estado, solo tengo un pequeño acceso para poder librar 50 metros de carretera, nada más. Eso es lo que me han hecho en 7 años. ¿Sí? Y yo lo que pido, yo creo que no es mucho. Se han hecho obras, como dice él, que no tienen caso en muchos momentos, y nosotros, los minusválidos, porque los minusválidos es muy triste decirlo, que para que tengan esto que hacerlo es porque tienen un familiar. Con todo, dende o PP agardan que estes feitos cheguen canto antes ao goberno local e se axilicen as medidas necesarias para facer da accesibilidade na parroquia de San Salvador unha realidade o antes posible. Marea Pontevedra presentou nesta xornada unha proposta de reprobación sobre a renda social que levará ao pleno do vindeiro 11 de setembro. Dende a formación non comparten nin comprenden a deixadez que nesta materia están amosando por parte do goberno local. Unha cuestión din que afecta ademais aos máis desfavorecidos e que debería de estar, segundo denuncian, posta en marcha dende hai máis dun ano. Dende Marea Pontevedra presentamos onte ao pleno a proposta de reprobación de Anxos Ribeiro como concelleira da área de benestar social, pola falta de dilixencia nas súas responsabilidades políticas, no atraso da posta en marcha desta renda social municipal. Levamos casi 2 anos de tomaduras de pelo, de incapacidade, de inoperancia. Este concello xa precisa doutros e doutras xestoras máis dilixentes. Neste xogo político que se traen entre mans non perxudican a Marea Pontevedra, senón as familias posibles perceptoras desta renda. Debe ser que na imaginación do Bloque Nacionalista Galego debe estar a renda social, na imaginación, porque na realidade non. E aos feitos nos remetimos. Hai unha cronoloxía desde o acordo que asinaron con nós como Grupo Municipal o 23 de decembro de 2016, que foi unha das emendas para nesos orzamentos, e non se iniciou o expediente, é dicir, a concelleira naquel momento non iniciou o expediente hasta decembro de 2017. A presidenta da Deputación de Pontevedra fixo un balance máis que positivo das campañas contra as agresións sexuais realizadas nos distintos festivais da provincia. Carmela Silva detallou que se atenderon a máis de 8.000 persoas e tamén incidiu nun dato, que algúns dos mozos máis novos puxéronse á defensiva ante preguntas sobre este tema. Isto pon evidencia, segundo Silva, que se está suspendendo no sistema educativo.
Baixo lema Eu decido, ti respetas, a Deputación estivo presente nos 7 festivais das Rías Baixas neste verán co fin de loitar contra as agresións sexuais na actualidade. A presidenta fixo esta mañá un balance máis que positivo desta iniciativa. Unha actividade que atendeu a un total de 8.000 persoas, o 60% mulleres e o 40% restante homes. Con todo, a presidenta destacou que os mozos máis novos foron reticentes ou se amosaron a defensiva ante preguntas deste tipo, algo que, segundo Silva, pon en evidencia que algo falla no sistema educativo. E os que máis amosáronse a defensiva ao falar sobre a violencia sexual e sobre as necesidades de abordala como unha problemática social, o que pon de manifesto que a xente máis nova, sobre todo os mozos en particular, casi en exclusiva, os mozos máis xóvenes se sinten atacados cando se fala das agresións contra as mulleres. Significa que non estamos educando para que haxa unha conciencia sobre a que acontece. Unha campaña que dende a Deputación teñen pensado levar aos centros escolares. E iso nos imos a planificalo de cara ao futuro inmediato, que estas campañas cheguen aos centros educativos. Tamén porque así, eu yo contarei agora mesmo, nos lo demandaron moitos educadores que pasaron polo noso esta. Como resumo, a presidenta deixou claro que todo pasa na actualidade polo futuro e pola inversión da educación dende o berce. Dende a Deputación, insistiu a presidenta, van a seguir adiante con esta campaña co fin de perfeccionala. Esta mañá, dende a Asociación de Jóvenes Empresarios de Pontevedra, presentaron a segunda edición da aceleradora Ría de Pontevedra, unha iniciativa que realizan de forma conxunta a GENCE e que ten como principal obxectivo potenciar novas ideas empresariais e liñas de negocio ligadas ao ámbito do medio ambiente, da sustentabilidade e do uso respectuoso dos recursos naturais. Ata o 23 deste mes de setembro, as empresas interesadas en participar na segunda edición da aceleradora Ría de Pontevedra poderán facelo. Trátase dunha iniciativa que poñen en marcha dende a AG Pontevedra e a empresa ENCE, unha iniciativa onde poden participar emprendedores da área de Pontevedra, Marín e Poio. As bases desta segunda convocatoria xa están colgadas na web de AG Pontevedra. Y la verdad es que la experiencia que tengo del año pasado es muy gratificante, el poder ver cómo 7 equipos de trabajo, de emprendedores, sacan adelante su iniciativa, y lo que aún es más gratificante es que un año después los 7 sigan adelante con su proyecto empresarial, que estén abriéndose a financiaciones nuevas, que empiecen a facturar con clientes, y yo creo que eso es lo que necesita esta sociedad, ¿no? Generar empleo y riqueza. Dende ENCE amósaronse encantados con este tipo de actividades, esta en concreto que ten como fin potenciar novas ideas empresariais e liñas de negocio ligadas ao ámbito do medio ambiente, da sostenibilidade, a conservación e o uso respetuoso dos recursos naturais. Yo personalmente me quedé impresionado de la cantidad de talento y de iniciativas que hay, que claro, que muchas veces, ¿no?, sobre todo por gente joven, que muchas veces no saben cómo plasmarla y cómo convertir esa idea, que la mayor parte de las veces igual es una idea técnica, en negocio, ¿no? Y son personas pues como él, que dice, pues claro, que técnicamente tienen claro cuál es el producto, que tienen claro qué es lo que quieren hacer, pero no saben cómo lanzarlo y cómo hacer que esa idea realmente sea un negocio y acabe convirtiéndose en una empresa, ¿no? Y bueno, y la ayuda que desde AGE dais con esta aceleradora, pues realmente es fundamental, ¿no? Y de alguna manera lo que consigue es hacer que los sueños se conviertan en una realidad, ¿no? E ao longo desta xornada tamén pudemos escoitar a axuda que esta aceleradora prestou xa a outras empresas, xa que o coordinador dunha das seleccionadas na primeira edición contou en primeira persoa o que significou para el e para o seu proxecto esta iniciativa. Pasamos de tener una idea gracias a los mentores de AG Pontevedra, pues idealmente a visualizarlo de otro modo, tener un modelo de negocio, pues saber colocar precios, pues poder saber cómo llegar a clientes. Nos han, la verdad, dado un gran paso. Ata o 23 de setembro se poden anotar todos os interesados e interesadas. De aí sairán 7 proxectos e empresas seleccionados nesta segunda edición, e empresas cuxos nomes coñeceremos o 28 deste mes.
Seguimos con máis cousas. A Concellería de Xuventude de Pontevedra pon en marcha unha nova edición de Pisando Forte co obxectivo de mellorar a empregabilidade e a inserción laboral na mocidade. 14 cursos e obradoiros sustentados en 4 piares fundamentais: feminismo, ecoloxismo, integración e novos hábitos de vida. Dende o Concello que queremos ofertar é formación. Queremos ofertarlle unha formación que lle permita acadar empregos de maior calidade, que lle permita tamén mellores condicións laborais de cara ao futuro e tamén, pois mira, se cadra incluso fomentar o propio autoemprego. Estes cursos formativos que presentamos nesta nova edición inciden en 4 pilares básicos. E despois ímolo a ver cando analicemos curso por curso. O primeiro deles é o feminismo, o segundo o ecoloxismo, en terceiro lugar a integración. E ademais tamén traballaremos novos hábitos de vida. O Concelleiro de Xuventude presentou hoxe a programación do Pisando Forte 2018 que se vai desenvolver no último trimestre deste ano. A formación vai dirixida de entrada a mozos e mozas de 16 a 35 anos interesados en procurar novas ferramentas de acceso ao mundo do traballo, pero ademais poden preinscribirse persoas de máis idade xa que entrarán nos cursos se sobran prazas. En total, os 14 cursos ofertarán 240 prazas de formación. Para todos os cursos, que son gratuitos, o período de prescripción comeza hoxe mesmo, 7 de setembro. Confeccionaránse esas listaxes de persoas seleccionadas tendo en conta os criterios de acceso e procederase a comunicarlles a súa inclusión para a formalización de inscripción definitiva. A revista digital Morcego xa está ao alcance de todos. Trátase da primeira revista destinada a contidos de videoxogos e feita íntegramente en galego. O seu director, o pontevedrés Carlos Pereiro, di que o obxectivo é achegar o mundo do videoxogo a todos os membros da familia, unha industria da que, lembrou, se move 6 veces máis que o cine en todo o Estado. Esta mañá presentouse en Pontevedra Morcego, a primeira revista digital de videoxogos en galego. Por que se fai, non? Ou por que fago isto un día? Bueno, hai uns meses un dase de conta de que, oye, quero escribir ou quero buscar información de videoxogos en galego e non hai un sitio aquí en Galicia onde se poida facer. E digo, bueno, pois en vez de queixarse ou protestar, que mellor que facelo un mesmo, non? Dun tempo a esta parte, pois, o típico, traballas uns meses, buscas un pouco de quen pode facelo, quen non, faz un diseño con unha empresa aquí de Coruña. E agora en setembro, que é un momento precioso de cambios e de comezos, e veñen os fascículos, hai que empezar a coleccionar, pois nós decidimos que era o momento adecuado para lanzalo. Unha revista que recolle todo tipo de información sobre videoxogos e para todos os públicos. Como é a esta altura dun videoxogo, a esta altura dunha novela, dun CD de música, dunha obra de teatro. Non? Hai que entendelo como tal e hai que revalorizalo como tal. Entón a revista Morcego tamén loitará moito por darlle ese ton periodístico, non? Ou xornalístico, que a veces tanto se perde por falar de videoxogos, que parece unha cousa un pouco, como se diría, de baixo rango, non? Agora informativa, pero, sen embargo, o seu impacto económico e intelectual a mí pareceme moi obvio. Unha revista que servirá para que a xente máis moza atope toda a actualidade sobre os videoxogos e para que os maiores estean a última sobre as novidades nesta materia. Por exemplo, un pai que quere, por exemplo, digo pai, pero calquer familiar que quere comprar un videoxogo rapaz, pois o mellor entra na revista de videoxogos e ten algunha idea, porque moitos dos artigos a veces son este tipo de listas. Pois que sale un xogo de Spiderman, pois un repaso aos xogos de Spiderman que podes comprar e que molan, ou os mellores xogos de setembro, pois tamén podes ver algo por aí e todas estas cousiñas. Entón, o mellor sí que sirve para algunha xente que dubida que comprar ou que facer ou que informarse onde estamos agora, pois tal. Que é o Fornite, non? Tan famoso Fortnite este que están todos os rapaces xogando, pois tamén hai información de que é e como é. Así que xa o saben, toda a información actualizada diariamente en revistamorcego.com. As obras de retirada da marquesiña da Ponte da Barca deixan os peóns en luz para cruzar, algo que supón un perigo engadido para os usuarios que cruzan pola noite, tendo en conta o deterioro das beirarrúas. Outro problema virá cando se instale a andamiaxe para a intervención que impedirá o paso de embarcacións de máis de 5 metros de altura por debaixo da ponte.
A renda social municipal do Concello de Pontevedra ingresará un máximo de 537 euros a cada beneficiario. Poderá cobrarse durante 6 meses, prorrogables a un máximo dun ano. Ademais, será incompatible co cobro da risga ou de pensións non contributivas. O Concello reservou unha partida de 425.000 euros no orzamento de 2018 para este fin. Pinturas Alborada ofrécelles a Ollada de Giraldez. Saúdos, este ano a volta ao choio no mes de setembro está a resultar aínda máis dura que de costume. Por qué? Por la suba generalizada de prezos, especialmente manifesta no que atinxe o recibo da luz, que é un auténtico escándalo. Pasa tamén con outros conceptos, pero hoxe querría falarlles da autoestrada do Atlántico. Tamén incrementa os seus prezos, un 2% de modo inminente. Significa, por exemplo, que aquí onde nos atopamos con esta ventoleira, na peaxe, perto da peaxe de Figueirido, por realizar este traxecto entre Pontevedra e Vigo, teremos que pasar a pagar 3,70 de inmediato. E se preguntarán por que chegamos a esta situación. Moi sinxelo, polas sucesivas cesións, que non negociacións, que tiveron con Audasa os gobernos do PSOE e do PP nos últimos anos ao frente desta nación. Resulta que, para aforrar cartos aos presupostos xerais do Estado, as obras como as do terceiro carril de Rande ou de circunvalación de Santiago foron costeadas por Audasa. Que fai despois Audasa? Cargarnos a cada un de nós en cada unha das peaxes que pagamos de cotío o importe correspondente, e así sucesivamente durante unha chea de anos. É consecuencia de un xeito de afrontar as obras públicas e a negociación con unha concesionaria que resulta de todo punto defraudante para os cidadáns. En resumo, non cabe agardar dos políticos, polo menos polo de agora, algún cambio significativo. Farán o que fan sempre, cambiar o discurso según están, no goberno ou na oposición, e culparse entre eles do que entre eles cociñaron con Audasa durante todos estes anos e os que aínda quedan. A beneficiaria de todo isto é precisamente a propietaria. Hoxe en día aínda é un fondo deses chamados buitres, un fondo de inversións denominado Corsair, en inglés corsario, pirata, mal sinal. Sexa o que sexa, a nós non nos vai a quedar outra que seguir pagando, e pagando, e pagando. É como o vello refrán galego. Dicen que está a chover e seguen mexando por nós. Boas noites. Pinturas Alborada. Dale color a tu vida. Pois así, coa Ollada de Giraldez poñémolo punto final a este Pontevedras desde hoxe. Segue a actualidade, xa saben, en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Gocen da fin de semana. Adeus.